Mondariz, Mónica Peralba, que é teniente de alcalde do Concello de Mondariz, e Carla Pérez, que é concelleira de Medio Ambiente e Medio Rural do Concello de Saceda. Queríamos citarvos aquí precisamente hoxe, no momento no que se cumple un ano da vaga de lumes, para facer balance, e para facer balance sobre o territorio. Por eso pretendíamos facelo aquí, porque creemos que o lugar de facelo é este, non é o Parlamento, non é unha institución, é o lugar onde suceden os feitos. Faremos tres intervencións. Na primeira delas, Carla Pérez, desde Saceda de Caselas, que foi un dos concellos máis afectados o ano pasado pola vaga de lumes, vos relatará que foi as ideas esenciais de que fallou o ano pasado desde o punto de vista dun concello que tuvo que atender a todas as necesidades de poboación para defender en primeiro lugar a vida e despois tamén os bens, os recursos da xente e os recursos naturais. En segundo lugar, intervirá Mónica, que vos dará conta de como viviu todo o Concello de Mondariz a semana pasada a situación do lume, que foi o que fallou, e finalmente eu me referirei a un balance de que pasou durante este ano no Parlamento e que pensamos que debería ter sucedido. Co cal, sin máis, pois a palabra a Carla Pérez. Ola, moi bo día. Bueno, comunicarvos dende o Concello de Saceda de Caselas que xa sucedeu, estes sucesos foron fai un ano, no cal pois estamos sorprendidos que a día de hoxe non houbera estas solucións que todos reclamamos. Eu lembro que cando foi o ano pasado, día 15 de 2018, a primeira chama a alarma de cara aos veciños, que estaban alertados porque a nós dende as Penizas, dende o Concello de Tui, nos estaba chegando un frente moi activo onde as lapas estaban sendo realmente activas e onde se veía a proximidade, sobre todo as vivendas, que era a parte que máis nos estaba preocupando. A seguridade dos veciños e das veciñas. Tes que tomar unha primeira iniciativa que é a de intentar socorrer e impedir o paso a todo o turismo sin ter coñecementos, porque realmente non tes coñecementos de como debes de actuar ou como debes de facer. Sin ter eses coñecementos, intentar reubicar a esa xente que non se dirixa ás zonas perigosas, co que tamén é o desaloxo das persoas das súas vivendas. A medida que pasaban as horas se iba intensificando, nos avisábamos os medios, intentábamos en todos os medios estar en contacto co 112, co 085, ambas as chamadas aos dous centros eran imposibles, eran viables, non tiñamos ningún tipo de resposta, nin sequera se nos podían coller o teléfono, e se en algún momento se collía o teléfono nos dicían que os medios estaban totalmente desbordados. O que sufrimos foi que o 26% do noso territorio, concretamente 910 hectáreas, se arderon, se queimaron, afectando gravemente ás comunidades de montes, sobre todo empezando pola de Soutelo, San Estevo de Budiño, Picoña, San Xurxo. Foron as comunidades de montes máis afectadas e en menor grado a de Santa María. Sí que nos alertaba como atender a esos veciños. A 1 da mañá nos chegou a primeira brigada e a primeira motobomba coa cal puderon os dispositivos da Xunta poñerse en acción. Como se fixo hasta entón e como se fixo nese mesmo momento? Os veciños e as veciñas tiñan que defender a súa propiedade, a súa seguridade, as súas vivendas e incluso as súas propias vidas. Todo o momento estábamos intentando coordinalo, de feito, moitas das veces se tiña que coordinar dende o propio goberno. Propios concelleiros e alcalde tiveron que dirixirse a diferentes puntos, chamarnos entre nós para coordinar como podíamos ir cos nosos medios do Concello, que é unha tanqueta que temos, que non é un medio totalmente que poda combatir unhas lapas de tanta intensidade, pero sí algo que te pode axudar. Entón, en todo momento estivemos intentando estar o coordinados que podíamos estar dende o noso descoñecemento para poder abordar unha situación catastrófica. Que se xenerou un pouco a partir dai desa inseguridade e alarma de cara aos veciños? Pois, bueno, por un lado viñeron as famosas solicitudes de subvencións, que o noso Concello que habilitou foi unha oficina de información para cal os veciños e veciñas podían dirixirse para facer esa solicitude de cara a Xunta deses subvencións. As cales a maior parte non viñeron contestadas favorablemente, ni se lles concedeu ningún tipo de axuda ni subvención. Hai que dicir que das comunidades de montes foron os que sí teño activamente constancia de que sí reciben algunha subvención, e logo por parte do Concello nos solicitamos dúas axudas. Os bens materiais do Concello están valorados en
9.500 euros, aproximadamente 10.000 euros, dos que nos viu aprobada unha subvención do 50% e nos viu aprobada unha subvención tamén de 600 euros que era para a sinaléctica de medios turísticos e demais. Pero, bueno, fora de aí o que tivemos é un desasosiego e, sobre todo, non nos vimos amparados no que foi nunha situación catastrófica e o que nos daba máis medo é que esta situación catastrófica de cara a este ano non se vise correxida. Se fixeron varias reunións nas cais o Concello de Salceda asistiu e sí que lle viña un pouco trasladando esta problemática. Cada vez nos estamos situando nos lumes máis de nivel nunha situación 2 que son as que directamente afectan ás vivendas, que é o que nos pasou o ano pasado. Afectaban directamente as vivendas e claramente a nosa seguridade das persoas para nós é unha das medidas máis importantes que se deben de tomar. Bueno, sen máis paso a catástrofe que tivo que vivir este ano Mondariz con Mónica. Hola, bo día. Bueno, desde Mondariz hai unha semana fixo este domingo. Tivemos aquí un gran lume, xa era o quinto desa semana, o sea, xa estábamos incluso coa nosa concelleira, que ademais é de aquí, moi en preaviso, un día de, parece que repetíamos a situación, un día de aire, xa levábamos 4 nesa semana, dos cales 2 tamén eran próximos a vivendas, donde se actuou rapidamente, bueno, todo quedou paralizado, non foron grandes incendios. Este xa tiña todos os condicionantes, era zona alta, moito vento, estábamos todos moi alerta, a mínima, xa sabíamos, a 6:20 deron a voz de alarma, xa a 6:30 eu estaba aquí arriba, xusto onde nos atopamos, aí arriba é o Barro, que foi o barrio que tivemos que desaloxar. A verdade é que, bueno, foi bueno, todos estábamos moi tensos porque tamén vivimos e revivimos o de hai menos dun ano, hoxe xustamente fai o ano, pero certamente o vento xogaba un papel moi importante, ás veces a favor, ás veces en contra. Definitivamente eu media hora pasada despois chamei aquí ao distrito para comunicar desde que, bueno, se divisaba, se mirábamos un helicóptero que era o que estaba facendo o recoñecemento da zona, pero nos faltaban o resto de medios aéreos, non houve ningún hidravión, que posteriormente entereime despois por outra información de que agora o hidravión está en Salamanca, co cual teñen unha hora de voo para aquí, outra hora de regreso, cun horario moi estricto, que as 8 xa tiñan que estar alá. Co cal, bueno, a nos certamente nos sorprende un pouco ese dato, porque, bueno, en este tipo de incendios son os que máis actúan máis rapidamente. Certamente, depois houve máis helicópteros, o fume, o lume corría rapidísimo, os que estábamos aquí, sobre todo na zona do Alto, o víamos, e logo, bueno, xa nos caía a noite, o fume era impresionante, xa nos empezamos a dividir os concelleiros e eu, eles se foron para un barrio de aquí do lado, para Barral, que tiña o perigo de cruzar a carretera, que ao final tamén cruzou. Eu me quedei neste barro de aquí, nesta zona de aquí, porque, bueno, aparte é un barrio moi peculiar, porque é moi estreito, só pasa un coche nunha circulación, ou hacia arriba ou hacia baixo, pero que non hai arcéns ni nada, o que hai ao redor xa son muros, casas. Entón, bueno, a hora de ter que evacuar a xente xa se poñía todo bastante máis complicado. De feito, intentamos baixalos todos os que puderon a pé para que só quedara a vía libre para poder utilizar Garda Civil, que se sumou a nós despois para os desaloxos, e tamén Protección Civil, que era o que realmente estaba facendo os desaloxos xunto con nós, non? Entón, bueno, a verdade é que eran momentos angustiosos, eu estaba en contacto constantemente co 112, a verdade é que o conselleiro se puxo en contacto comigo moi cedo a media tarde, viña de camiño, estábamos en contacto, cando a veces non conseguía algunha das motobombas xa para a zona de actuar, e chamaba directamente para intentar chegar. De feito, aquí en O Barro, cando estivemos desaloxando, había medios humanos, brigadas, que estaban intentando apagar o lume, pero estaba moi próximo ás vivendas, había muitísima fumareda, nos estaban caindo as fumiscas que xa eran enormes, había xente que non recoñecía que tiña alpacas na zona das vivendas, co cal, pois, bueno, non era unha poboación que de por sí se puidese defender, nin estar defendendo as súas vivendas, por iso xa directamente houve que desaloxalas. Estiveron aquí, entre a igrexa e ese bar que está hoxe pechado, que pecha os luns, pois estiveron aquí reubicados as familias, algúns xa tiñan familiares ali porque a voz de alerta xa corría, e, bueno, como correu todo en horizontal, que non se foi monte arriba todo, pois, bueno, realmente a xestión era complicadísima. Logo sí que é certo que cerca de, xa non sei calcular moi ben as horas, porque os momentos de tensión estaba constantemente co teléfono, tanto co 112 como co conselleiro, para que realmente isto funcionase.
Pois bueno, depois hubo golpes, supoño que coordinar algo tan grande hasta que deron alerta 2 era complicado. Na alerta 2 todos os medios que había en Galicia me consta que estiveron aquí, porque logo realmente tiñamos, incluso aquí chegaron a estar varias motobombas paradas para facerse a labor de coordinación que se fixo desde o Baixo dos do Val. Entón, bueno, os momentos foron moi complicados, a vivencia moi difícil, o barrio moi complicado tamén. Certamente, bueno, a min se me traslades da Consellería os datos de que as 6:30 estaban actuando helicópteros, aquí os que vivimos e os vecinos que estábamos non os vimos, é o que podemos decir, vimos que foi o que demos o aviso e demais. De feito, desde o distrito se me confirma que 4 ou 5 helicópteros veñen de camiño cando eu xa chamei. Entón, bueno, complicado xestionar algo así, porque, bueno, xa non é a primeira vez, entón todo o mundo está moi nervioso. Agradecer muitísimo o voluntariado, a propia xente de outras parroquias que se achegaron aquí, voluntariados tanto de medio rural que non estaban de servicio e apareceron, de protección civil que sin estar de servicio tamén apareceron, o noso propio policía local que tamén aparece sin estar de servicio que traballar de mañán. O sea, decir, o voluntariado, unha vez máis, Galicia está moi por riba de todas as situacións e condicionantes tanto humanos como políticos, afortunadamente. Entón, bueno, axudaron bastante en toda a labor. Logo, bueno, si temos unha IVA, que pasa el día despois, que o que todos tamén nos preguntamos, foi unha das queixas que os concellos que vivimos o ano pasado tamén reclamamos. Entón, bueno, aí é certo que despois xa hubo a comunicación, tiña que chamar ao 112, pasar por 3 operadores, presentarme en ese momento, tamén tenente alcalde, pero estaba como alcaldesa accidental, xa que o alcalde nos atopaba aquí no país. Entón, bueno, estar presentándome constantemente para que me dixeran que medios había, como se estaba actuando. Incluso algunha das veces tirei e chamei directamente ao conselleiro para trasladarlle, pois mira, me está pasando isto, aquí non me dan toda a información, isto. Entón, bueno, esa coordinación sí que é certo que a vivimos o ano pasado e a revivimos este ano, esa segunda fase. Entendo que parte da xestión e demais da primeira, pois a veces é certo que a veces é difícil facelo todo á perfección. Pero, bueno, temos que sumar todos, é dicir, eu creo que é algo que temos todos moi pendientes, que teñen os medios, hai que activar protocolos, o sea, non pode pasar pola chamada ao conselleiro, ten que haber un protocolo de actuación que directamente funcione, de garantías os que estamos de responsables nese momento. Entón, bueno, e o día despois houbo, o sea, despois, porque aquí comezou o domingo a 6:20, pero hasta o martes ás 8 da tarde non se deu por pechado ou non se deu por extinguido o lume, non? Entón, bueno, é certo que o martes á tarde xa había outra comunicación, porque ata aí é certo que como fora difícil, pois, movín, revolucionei todo o que puiden e movín todos os fíos que puiden, incluso aguantando algunha pregunta que non era moi pertinente realmente por parte do Gabinete de Prensa Medio Rural, dunha rapaza incluso preguntándome para que quería datos, eu estaba preguntando que medios había en ese momento. Entón, bueno, hai cousas que é certo que hai que mudalas, hai que activar que funcionen de por sí, sin ter que estar de man nin de ningún político, que non é o noso caso, nin tan siquiera do conselleiro, aínda coa responsabilidade que ten, non? O sea, é un protocolo de incendios que ten que funcionar por sí só, como coas garantías para todos, non? Entón, bueno, afortunadamente este ano non tivemos danos en vivendas, nin tampouco tivemos danos persoais, afortunadamente. Temos uns petroglifos que ainda subimos outro día, un dos técnicos estivo tamén ainda este xoves valorando. Un dos petroglifos é todo recuperable, nos vamos a poñer en contacto agora tamén coa Consellería de Cultura para recuperar de todo, ver que realmente se pode recuperar todo, que aparte era o petroglifo, curiosamente, o que lle ardeu por riba, é o petroglifo que era o máis importante que tiñamos aquí. Creemos que o dano é reparable, co cal agora nos queda esa segunda labor de ver e, bueno, de poñer en disposición tamén, evidentemente. Hoxe temos pola tarde unha reunión ás 8:30 coas comunidades de montes e coa Policía Autonómica, porque isto só pasa por empezar a sumar todos realmente para ver que podemos aportar entre todos para que isto cada vez pase menos e, sobre todo, creo que ese é un dos factores máis importantes. O sea, o propio día en sí, ao final os medios acaban vindo, as cousas acaban solucionando afortunadamente, non houve a desgracia do ano pasado, pero sí é certo que o que hai que chegar é a non ter que encontrarnos todos ese día e xestionar todos ese día, é dicir, a política de prevención creemos que é a
a máis importante, creo que o mellor das maiores eivas que hai son aí. É certo que non houve moito cambio de prevención do ano pasado a este ano. No noso concello en concreto solicitamos un convenio de brigadistas, 5 brigadistas, do 17 ao 18. O 17 chegou moi tarde a resolución de xunta, co cal xa non había tempo real para facer poñer esa cuadrilla a traballar. A golpe, creo que de agosto, setembro se nos comunica. Entón, bueno, tivemos que facelo este ano, solicitamos unha motobomba tanto en setembro como en febreiro, en setembro 17, febreiro 18, xunto sumado con esa brigadista que nos pedíamos. Este ano tivemos que renunciar porque a realidade do rural é esa, o sea, tiñamos que aportar, creo que era ao redor de 8.000 euros, 80% aportaba a xunta para os brigadistas, pero resulta que tiñamos que elixir entre eso ou outra parte que era a axuda a domicilio, que temos 38 usuarios diarios, non? Entonces, realmente aquí nos concellos pequenos, onde en este concello temos un orzamento de 2,5 millóns e a metade se vai en persoal, a outra metade nos xestionamos todo, non temos nada privatizado, temos a auga nós, temos a luz nós, temos axuda a domicilio, todos os servicios son nosos, o cal, bueno, para cubrir baixas e demais foi todo moi difícil, coincidiron 3-4 baixas de domicilio e tivemos que poñer esa parte. Entón, tivemos que renunciar, é unha cuestión de prioridades, de realidade do rural. Eso que nos pasa, non temos medios, ao final somos os que máis cargas temos que soportar sempre con maiores competencias, igual agora co do incendios para limpar fincas e demais, non temos medios, pero sin embargo ao final temos que asumir un montón de competencias. Houbo que tomar unha decisión, recoñezo que neste momento o goberno non se arrepinte esa decisión porque temos 38 usuarios, persoas maiores dependentes que viven nas súas casas sós que necesitan axuda, e este ano faremos o esforzo de volver a ter ese convenio e volver a poñer, non? Pero bueno, unha vez máis que os concellos pequenos aquí temos moitísimas cargas, moi pouca xestión, moitísimas responsabilidades, e o que pedimos é colaboración con todas as administracións, é dicir, sumadas as forzas de todos, a única maneira de que isto non se volva a repetir. Venga, sí. De Salceda a Mondariz pasou un ano e despois dese ano vimos que as mesmas carencias que son sustancialmente as mesmas, unha descoordinación dos medios dispoñibles e unha incapacidade de xestionar con posterioridade a traxedia unha recuperación de todo o sucedido. Isto por que pasa? Pasa porque durante este último ano o goberno de Núñez Feijóo se dedicou a vender fume, é dicir, a intentar confundir e realmente non facer nada. 3 son as ideas que poden resumir este ano: abandono, incompetencia e manipulación. Decimos abandono porque os concellos onde máis ardeu o ano pasado foron abandonados a súa sorte. Non houve subvencións que chegasen para restaurar o dano causado, nin a nivel patrimonial, nin a nivel ambiental. Falamos de incompetencia pola incapacidade de crear un mando único operativo durante este ano que fose capaz de coordinar os servicios disponibles, como acabamos de ver no Concello de Mondariz. E, sobre todo, manipulación, porque se vendeu algo que non era real. Estamos falando daquelas 30 medidas famosas anunciadas por Feijóo, que foron 30 medidas e 15 mentiras. Non é certo que estean implementadas a día de hoxe, nin as 30, nin 20. Están menos da mitade e neste sentido queremos denunciar, en primeiro lugar, sobre todo, a inexistencia dun mando único operativo. En segundo lugar, a inexistencia dunha publificación e unificación do servicio de extinción de lumes forestais. En terceiro lugar, a denuncia de que non se recuperou superficie agraria útil, o cal sería fundamental para evitar que os lumes chegasen ás casas e, sobre todo, no que a nos parece que é fundamental, nin se fixeron actuacións encamiñadas a que se producise unha recuperación tanto de terreos agrarios abandonados como a creación de brigadas de investigación forestal desde o ámbito da propia Policía Xudicial que foron anunciadas e, por lo tanto, se renunciou completamente a facer todo iso. En segundo lugar, segunda mostra de manipulación, a creación dunha comisión no Parlamento que non servía absolutamente para nada. Eso xa o denunciou a Marea no seu momento, que era simplemente para blanquear a conciencia calcinada de que no ano pasado non souberon xestionar os recursos que eran de todas e de todos. Por eso, desde Marea votamos en contra, porque entendíamos que faltaban cuestións que eran esenciais, desde o ámbito relativo ás emergencias, desde o ámbito relativo á xestión dos recursos disponibles, desde e sobre todo o incremento orzamentario de recursos para poder plantarlle cara aos lumes e poder levar a cabo unha rehabilitación das zonas queimadas e unha dinamización socioeconómica. Non se trata só de que ardese o monte, é que co monte arderon postos de traballo porque se destruiu a base material da que moitas empresas tiña a súa propia forma de vida e nada diso foi abordado durante todo este último ano. E por último, evidentemente tamén a función de servicio público que debían de cumplir os medios de comunicación públicos non foi cumplida durante este último ano, de tal maneira que o domingo pasado
nos resultaba unha vez máis moito máis fácil informarnos polas televisións privadas que pola televisión pública do noso país, e iso é para nós absolutamente inadmisible. Cales son as propostas de En Marea neste sentido? En primeiro lugar, a necesidade de buscar un verdadeiro pacto nacional polo territorio, que teña en conta, en primeiro lugar, que é necesario entender o territorio na súa globalidade. Isto non é un problema forestal, non é un problema do rural, é un problema de todo o territorio. En segundo lugar, que é necesario investir en prevención, non en extinción. A cultura do lume prevense, non abonda co momento da extinción. En terceiro lugar, a coordinación dos medios disponibles. En cuarto lugar, a creación dun sistema público e non sometido aos intereses do negocio das empresas privadas da extinción dos lumes forestais. Non pode ser que haxa empresas que se lucren a día de hoxe dos incendios. Mentras eso suceda así, seguirá habendo a quen lle compense queimar o monte. E por último, entender que vivimos nunha época no que o cambio climático é unha realidade e temos que tomar medidas para iso. E por último tamén a revitalización do entorno rural, que supón a recuperación da superficie agraria útil, que a creación de novas extensións de cultivo, que ademais teñen un efecto beneficioso de crear novos postos de traballo no rural e ademais impedir que os incendios acheguen ás casas. Desde Marea pensamos que foi unha oportunidade perdida para este ano e volvemos a facer unha chamada a reflexión colectiva para que isto non se repita. Remato con unha idea tamén relativa a todo isto. O monte ten que ser unha oportunidade multifuncional e sostible e non un monocultivo de eucaliptos. Nos pensamos que mentras esas políticas sigan sendo preeminentes, a que vai ser postergada é o conxunto da cidadanía, que por lo tanto vai seguir sufrindo estes incendios. Moitas gracias.